persoalmente penso que Ana Quiro é irrepetible, non? É a raíña por excelencia da canción galega. Estou contentísima de ser unha das millores amigas que ten esta gran cantante galega e gran amiga que é Ana Quiro. Vamos a cantar cancións da nosa querida Ana Quiro. Anda mariquiña, rebento, refaixo, xone barrachado por riba e por baixo. Pili Pampín leva moitos anos presente no imaginario da verbena galega e que non debe de quedar ningún galego que non bailar algunha vez ao ritmo do galo. Pasou por todo canto programa hai na televisión de Galicia, sempre fiel ao seu estilo. Moitas veces facíao cantando, pero tamén de presentadora e incluso de xurado. Esta tortura estaba no guión. E como non, tamén cantou coas súas fillas, deixándonos momentos como este. Vaya, que a Pili non lle falta nada para converterse na nova raíña da Romaría. Ai as fillas, Pili. Ese momento con Flavia, con Ximena. Moi bonito.